Faino así, casi sempre é cas mans, pero, bueno, habería moitas formas. Eso o que fai é que elas teñan tanta ansiedade ou frustración por algo que sempre necesitan facer como para descargar eso, ese movimiento, e con eso van perdendo a funcionalidade das mans. Claro, é que estamos a falar da síndrome de Rett que afecta as capacidades motoras, pero tamén afecta as capacidades neurolóxicas. Sí. E isto no día a día chega un momento que o non ver avances, senón todo o contrario, imagino que para vos é moi complicado, porque hai nun momento no que Daniela é capaz de camiñar, pero chega un momento no que xa non é capaz. Así foi. Daniela non é que tivera un estancamento en sí, como pasa en todas as enfermedades de Rett cando te posa ler, non? Que pon que hai un estancamento. Daniela non foi así, foi, incluso ahora mismo, sigue evolucionando moi pouquiño a pouco, pero, bueno, evidentemente non como debería de facer. Claro, ela chegou a camiñar, como a atravesar, pois, 20 metros, bueno, son cousas que sempre che van a dar para ir axudándolle a que se supere. Bueno, a día de hoxe, pois, non o pode facer así, pero facémolo de outra maneira, e nada, para nós o máis importante é que ela sea feliz todos os días do ano. E falábasme da importancia das terapias. Sí. Que son fundamentais para vos. Sí, ahora mismo non hai ningún medicamento que estea para o síndrome de Rett, que estea como comercializado, e daquela, pois, o único que lle axuda para mover corpo e a mente é as terapias. Agora, tesme que falar das terapias que facedes con Daniela, pero sobre todo tamén a importancia. Vos vindes de Ponteceso e vos tedes que desplazar sempre a Coruña. Sí. Que terapias facedes? Pois nos acudimos á clínica Cefine e desde ali pois dannos casi todas as terapias que ela necesita. Pois temos o exoesqueleto, temos a piscina, temos non sei que máis dicirche, logopeda, rehabilitación, agora vai empezar con unha terapia que para mellorar o equilibrio, quero dicir, é como moi familiar todo, porque xa levamos moito tempo, e desde aí van vendo que a ela lle vai, pois, podendo axudar, e sempre imos probar. E falábasme da importancia da música para Daniela, non? Sí, sí, Daniela, eu creo que se lle empezo a dicir agora mismo unha palabra que sea dunha canción que ela lle guste, ela vai ter unha reacción explosiva. Sí? Sí. E non sei, cal é esa palabra, ou en función das cancións ou en función dos artistas? A música gustalle toda, non Sí? hai nada exclusivo que lle guste máis ou menos, pero que alguén saque a bailar, esa sonrisa que ela nos pon, e agora porque, bueno, hai aquí moita xente e non reacciona así, non? Pero, bueno, a música, verdad? A morocha. Claro, cantábaslle a peza da morocha. Entendemos tamén que a música tamén é importante para vos, a artista Laura Añón, que coñecemos de moitísimos programas, de moitas orquestras, pero para vos é fundamental tamén. Sí, pois ela colliunos cando lle dixemos simplemente se un día que viñera a tele se podía enseñar unha camiseta do síndrome de Rett para, bueno, para que se visibilizara, para que alguén que estuvera na mesma situación se pudera poñer en contacto, ela, pois, aí estuvo a pé da cañón. E, de feito, todos os anos, desde, bueno, que temos o diagnóstico, facemos unha sesión vermú solidaria. Empezou sendo, eu creo que agora é casi un referente en Ponteceso. Todo o mundo nos lo pide, todo o mundo o quere. Desde aí tamén temos que dar solo as gracias, porque acompáñannos máis de 100 voluntarios traballando, temos un montón de artistas e todo o mundo ven colaborando co que pode, incluso facemos comida, temos os coches clásicos, temos, bueno, é unha festa que estades invitados para o ano. Pois, dende logo que nos encantaría ir, porque estar tan só 3 minutos acompañado de Noelia e de Daniela, todo parece pouco para poder axudar. Falabas do diagnóstico. O experto en xenética, Ángel Carracedo, foi quen diagnosticou a Daniela coa síndrome de Rett. Imos falar con el. Moi boa tarde, doutor. Boa tarde, doutor. Ángel Carracedo. Agora sí. Agora sí, agora nos escoitas. Sí. Moi boa tarde. Decía que boas tardes, un saúdo a Noelia e un bico a Daniela.
Sí, porque agora nos contaredes, porque lle preguntaba previamente a Noelia hai canto tempo que non vos vedes ou que falades, e falaba ela da importancia de ter atopado pois a profesionais como a ti. Como é o proceso para dar con esta síndrome? Bueno, como calquera outra enfermedade que se sospeita que ten un problema xenético, escoito con muitísimo retorno, pero bueno, vamos adiante. Sí, pues, nos escoitamos perfectamente, entendo que é molesto, vale. Pero intentaremos levar así a conversa. Non pasa nada. Pois nada, conto que normalmente nos analizamos os genes cando se sospeita un problema xenético con unha técnica que se chama secuenciación. E bueno, moitas veces se consigue o diagnóstico, outras veces non, porque é complicado moitas veces atopalo. No caso do síndrome de Rett, normalmente son mutacións nun xen que se chama MECP2, que non me recordo se for o caso de Daniela. De Daniela, supoño que sí. Supongo que teríamos mutacións neste xen. Porque hai outros xenes que tamén poden estar mutados e poden aparecer síndromes que se chaman de Rett-like, porque son moi parecidos ao Rett, ou similares completamente ao Rett. Bueno, facemos así. Se non se consigue o diagnóstico, eu teño a sorte de poder coordinar un programa nacional grande para enfermedades raras non diagnosticadas, que tamén centralizamos desde a Fundación Xenómica, e que se fai o análisis do xenoma inteiro, que é o libro inteiro do ADN, que non para intentar atopalo. É o que facemos, é o proceso habitual. Claro, Ángel, porque decíame Noelia que para diagnosticar, para atopar a síndrome que lle afecta a Daniela, que foron varios estudos, porque eu entendo que tedes que ir afinando porque o libro xenético dunha persoa é algo difícil de abarcar. Sí, o libro, o xenoma é un libro exactamente do tamaño do Catedral de Santiago. Carai. E temos 22.000 xenes que hai que analizar. Por eso, normalmente non podemos mirar todos eles. Escollemos os xenes que son máis probables candidatos do problema. E vamos descartando un a un hasta chegar a causa do problema. Comentábame agora, Noelia, da importancia das terapias, as que acoden con Daniela, e que de momento pues, tampouco había ningún fármaco, ninguna mediciña da que podían botar man. De feito, antes estivemos con Fran Gómez, que é un piloto de motos que corre uno da Dakar e ven de facer a Ruta 66 para visibilizar a síndrome de Rett, e el nos comentaba, isto non sei se é certo ou non, que sí que hai unha mediciña ou hai algún tipo de tratamento en Estados Unidos que de momento pues, non se podería aplicar aquí. Eu non sei canto tempo se vai agardar ou se hai esperanzas en poder ter un tratamento para a síndrome de Rett. O síndrome de Rett, xa te digo que é máis dunha cousa. Hai mutacións no xen MECP2, pero tamén hai mutacións en outros xenes que dan un problema moi parecido. Tamén as mutacións que aparecen en MECP2 non son todas iguais. Moitas veces son duplicacións, habitualmente son mutacións de novo, que aparecen na nena e que non aparecen nos pais, que non as teñen os pais. Aparecen simplemente por azar e porque é lei de vida, porque os nosos fillos teñen sempre a mitade do pai, a mitade da nai, e sempre algo novo. Por azar pode coincidir nun xen como este de neurodesenvolvimento. É o que pasa. Moitos destes problemas genéticos, algúns destes problemas genéticos poden empezar a corregirse con o que se chama terapia xénica. En definitivo, o que está a acontecer é que cambia unha letra por outra. E a frase non se pode entender, a célula non a pode entender. Claro. Hai terapia xénica xa para unhas 200 ou máis enfermedades xenéticas. E hai esperanzas de que para o Rett ou para algunhas formas do Rett teñamos terapia xénica no futuro. Ojalá se así, entendemos que son tan particulares, non, cada caso, que é difícil afinar con eses tratamentos. Eu aproveitando que teño aquí a Noelia e a Daniela, non sei se, porque non sei hai canto tempo que non falade, non sei se queres preguntar ou saudar a Ángel. Nada, para nós Ángel foi o que nos dou a clave do que tiñamos que pedir e o que tiñamos que facer, e para nós pois témolo moi presente todos os días. Eu sei que ele ao mellor xa fai que non nos ve, e igual pois eso non nos ten tan presentes, pero nós
nós el sí que o temos presente. Sí que o recordo perfectamente, Noelia, perfectamente. Ainda que temos moitísimos tantos casos que ás veces confundo un con outro. E non me acordo se Daniela tivera mutacións en MECP2 ou noutro sen, non me acordo. Sí, Penso que sí, no non? MECP2, sí. Sí. Pois moitas veces, por eso decías, ela, non todos, contabas ti que moitas veces que está desenvolvéndose máis do que din outras cousas de outra xente que ten síndrome de Rett. É que non todos os Rett son iguais, porque tamén hai outros genes que modifican. Claro. E tamén, moitas veces, ela ten unha copia. Isto é no cromosoma X, que as rapazas teñen XX. Moitas veces, moitos xente con síndrome de Rett inactiva a copia mala, o sea, o cromosoma onde está a mutación. Entonces teñen uns síntomas menos severos e poden progresar. Non hai casos, non é todo igual. Non é todo igual. Hai unha variedade fenotípica. Entendemos. Nada, pero a mí a verdade parece uns pais admirables, unha nai admirable, e o que están facendo, visibilizando Rett, traballando como traballan con Carrapaza, pois a min con Daniela pareceme maravilloso, pareceme espectacular. Dende logo que sí, a todos nos parece. Ángel Carracedo, moitísimas grazas por querer falar hoxe con nós e sobre todo para darlle visibilidade a esta síndrome e sobre todo tamén a todos os traballos que facedes como o proxecto Xenoma, que dende logo vai facer que toda a nosa saúde, a de todos nós e a de todos os nosos seres coñecidos, pois mellore, que iso se trata. Moitas grazas, doutor. A vos, nada, foi unha aperta forte de Noelia, un pico grande. Gracias. Unha aperta, doutor. Sempre alivia saber que hai xente moi formada, moi preparada, científicos maravillosos que están a mirar por nós, en este caso tamén por a vosa filla, por Daniela, e sobre todo para que poida axudar a ben ter algún fármaco, algún tratamento ou mellorar a vida da vosa filla. Noelia, Daniela é tamén a boa, que está por detrás de cámara, que estou vendo que un sorriso de orgullo maravilloso da familia preciosa que tedes e, dende logo, nós sempre que nos tedes para visibilizar a síndrome de Rett estaremos aquí. Nada, nós solamente dar a gracia a todo o mundo que sempre está aí apoiándonos, a Fran pola locura que fixo da Ruta 66, e nada, vamos a seguir aí día tras día porque o Rett non nos vai a gañar. Dende logo que sí. Non se pode dicir nada mellor para rematar isto. Moitas grazas, Noelia. Grazas, Daniela. De contado, imos analizar co cerralleiro Óscar Estraviz a vaga de robos en vivendas no barrio de Canido, en Ferrol. Os veciños viven con medo, saben que os ladróns desenvolveron